Presentouse Lugo en cifras 2024, o informe socioeconómico da provincia que cada ano elabora a Confederación de Empresarios de Lugo co patrocinio da Deputación. Na nosa provincia, na provincia de Lugo, atópase o 12% da poboación de Galicia. Contamos, de un xeito parello, co 12% das empresas da comunidade autónoma. É dicir, na nosa provincia tamén hai un 12% das empresas que hai en Galicia. Representa un pouquiño menos no que é o Produto Interior Bruto, o 11% do PIB galego representa a provincia de Lugo, que veñen a ser uns 7.400 millóns de euros. Temos datos positivos e temos datos negativos, non? Os datos negativos, como decía o presidente perfectamente, é o tema do que representamos como poboación no ámbito da comunidade autónoma. Somos simplemente o 12% desa poboación. Que pasa? Que temos un dato moi positivo ao redor deste, que é que representamos o 12% das empresas da comunidade. Iso significa que a nosa xente é emprendedora e busca a mellora económica e social para eles mesmos e pos demais. Entre os puntos fortes, o peso do sector primario. Entre outros datos, destácase que a provincia de Lugo ten a metade das algo máis de 500.000 vacas que hai en Galicia. Sabedes que Galicia é a primeira produtora de leite de España, pero o 50% desa produción de Galicia é de Lugo. Por tanto, nós representamos o 20% da produción nacional do conxunto do Estado español. E seguimos sendo líderes en agricultura ecolóxica, onde concentramos case a metade do terreno que se cultiva, que se dedica a agricultura ecolóxica en Galicia, está en Lugo. Tamén destaca a consolidación do sector turístico, que con 700.000 visitantes superou as cifras de antes da pandemia, así como a balanza comercial, que segue a ser positiva, cunhas exportacións que acadan os 641 millóns de euros. Entre os desafíos que formulan as cifras do informe, o presidente da Deputación destacou o reto da dependencia, da asistencia e da igualdade, para o que é fundamental, dixo, unha intervención decidida por parte das administracións públicas, especialmente no ámbito autonómico. Por poñer algún exemplo, o 7% da poboación de Lugo, ou sexa, 22.700 persoas, homes e mulleres, teñen máis de 85 anos. Este incremento da esperanza de vida e o conseguinte envellecemento da poboación obriga a insistir unha vez máis na necesidade de facer maiores investimentos en residencias e programas de atención aos nosos maiores. Neste senso, Tomé Roca lembrou que, malia non ser competencia da institución provincial, a Deputación ten unha rede de residencias, unha tarefa que non pode asumir en solitario. Para rematar, o máximo responsable provincial quixo destacar dúas tendencias que invitan ao optimismo: a capacidade para seguir atraendo poboación inmigrante e o incremento da matrícula no campus de Lugo.